Señora Soya, tenga palabra. Gracias, presidenta. Agradecer o apoyo dos grupos de oposición a iniciativa y, obviamente, lamentar pois, a actitud do Partido Popular. Vostede non falou do que se solicita e é que a sesión se xa pública. Evidentemente, fixo referencia a exposición de motivos, algúns aspectos que nos poñemos por escrito nesta iniciativa, pero non se pronunciou sobre a recuperación da sesión pública do centro. Vostede decía, efectivamente, o que nos ten preocupar é que se dé un servizo de calidade. A realidade é que, como xa lle dixen e se ten denunciado, e eu polo menos teño estado ali, e xa lle digo, cando eu estive foi en 2014 e o centro está moito máis deteriorado dende entón, é que as dependencias necesitan melloras urxentes que, obviamente, eu, señora voceira, non sei se con 123.000 euros se van a arranxar todas as deficiencias, primeiro, dos exteriores. Recórdolle que un centro para persoas con diversidade funcional e cognitiva e que, desgraciadamente, nin siquiera ten accesos accesibles para estas persoas, nos exteriores, pero tamén nos interiores. Acabo de trasladarlle o deterioro sufrido despois deste inverno e desta primavera e que denuncian os pais e as nais que están nunha situación que xa non soporta pois, moito máis demora nesa reparación. Obviamente, eso non é suficiente, entendo que cun arranxo dun importe de 123.000 euros, pero é que ademais estas obras levan pendientes pois non se sabe canto tempo, porque o deterioro, como xa lle dixen, iniciouse cando a concesión se trasladou a unha empresa privada. Pero a maiores, esa realidade que vostede define a respecto do persoal non é a que denuncian os pais as nais, as que nos teñen trasladado os grupos, cando ademais, como xa lle digo, non hai persoal suficiente para facerse cargo de todos os talleres e ademais non se está a cubrir as baixas deses profesionais. E por outra banda, a pesar de que vostede reitere que existe ese acordo a respecto do vaso terapéutico, temos que decirlle que desgraciadamente esa circunstancia, ese acordo, sigue sin funcionar. Tanto é así que foi o propio conselleiro o que o recoñeceu a finais de 2015 e, polo tanto, parece obvio que volver a decir que hai un acordo desde 2014 é, a verdade, que bastante absurdo, porque eso non se está a utilizar. Sabemos que o vaso está pois, utilizado ou está no centro de educación especial, cando se dividiu pois ese edificio, quedou na outra dependencia, que é necesario, como xa se dixo, para a rehabilitación e teñen dereito as persoas usuarias do Souto de Leixa e que a estas alturas teñan que seguir eses países máis reclamando esa circunstancia é terrible. Pero nos o que lle solicitamos é que se vota a favor de que a xestión deste centro se faga de maneira directa, se poida subrogar eses profesionais, se poida xestionar dende a Consellería de Políticas Sociais, porque obviamente se tivemos 5 anos nos que quedou demostrado que a xestión a través dunha empresa non funciona e acabamos de debatir e remato xa toda esta circunstancia cando falamos da modificación precisamente da Lei de Servizos Sociais neste sentido, oiga, tenán que tomar algún tipo de solución e polo tanto voltamos a poñer sobre a mesa e reitero, a semana pasada os pais e as nais voltaron a recurrir á Inspección de Servizos Sociais e a Valedora do Pobo e están dispostos e dispostas a recurrir a outras instancias, mesmo judiciais, para denunciar a situación nas que están os seus fillos. Por lo tanto, remata, pido, por favor, que se tome algún tipo de medida. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos agora ao debate da proposición non de lei 51.267 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno Galego.